Hoxe, Air Galicia... Espectáculo. Violencia. Travestismo. Comedia fina. Nacionalismo. Non o perdan. Que son? A educación física. O culto ao corpo. Un tema ben serio e que espero que non sexa motivo de burla ou escarnio. Todos e todas deberíamos tomar máis en serio o noso corpo. Eu mesmo adico varias horas do día a manter en forma o meu corpo. Non o creen? Vexa, vexa. Polo se abondou, que tampouco quero lesionarme. Diante, diante! Sitius altius fortius. Que ben senta facer exercicio, abogado. Eu vostede correndo. Pero non diga parvadas. Veño de xogar o chinchimonis. Menudo deporte, Apaixonante o chinchimone. Total, que entre partida e partida tiven unha idea fantástica. Sí? Atómica. Quere que lle conte? Importa iso? Non, en absoluto. Atenta. Estiven pensando que a xente que quere facer gimnasia, facer exercicio, necesita dos lugares axeitados. Sígueme. Por de agora sen problemas. Iso é porque está vostede en forma. Atenta. Nestes lugares habería que instalar uns aparatos. Por exemplo, en lugar das pedras que levantan os vascos, podíamos poñer uns pesos. Pesas. Pesas. Pesas, en femenino. Sí, sí. Gústame tamén. Pesas, vale. Pesas. Pois unhas pesas. E tamén, por exemplo, unhas bicicletas. Pero sen rodas. Eso sí, con pedais. Sí. E que lle parece? Nestes lugares podíamos chamarlle, por exemplo... A ver, lugares axeitados para a xente que quere poñerse en forma. Xa vou pillando, pero tamén lles poderíamos chamar gimnasios. Gimnasios. De gimnasia. Sí. Fantástico. Pero sexamos serios, amigo. É que todo iso xa existe. Galicia está chea de gimnasios. Pois é a primeira noticia que teño. Pois neste país hai unha morea de gimnasios para xóvenes, para maiores, para vellos, para vellas, rapaces, raparigas. O historia de sempre. Vostede sempre me sai igual, pero que non é o mesmo. Non. Atenta. Na miña idea de gimnasio, todos, absolutamente todos, clientes e montores, irían en pelotas. Que lle parece? A idea máis luminosa que escoitei en toda a miña vida. Culicua. Sí, señor. As mulleres, suando, resoplando, e todas en pelotas. E os monitores e as monitoras, todos en pelotas. Todos en riba da bici estática, facendo exercicio. E despois da bici estática, a ducha tamén en pelotas. A ducha? Sí. Que é iso? A ducha, pois, é como unha cañería vertical. Onde é? Sí, sube, fai unha pequena curva por onde cae a auga, un ponse debaixo, saca xabón e lávase. Lavarse con xabón e todo. Mira, tío, que inventan. Sí, tonterías, imos o importante. E o potro? O potro, que é iso? Potro? Saltar? O potro en pelotas. En pelotas, sí, señor. Todo en pelotas. Pareceme unha idea genial. As mulleres van deixar de levar eses chándales horribles para ir en pelotas. Facer exercicio en pelotas. É vostede un xenio. Gracias. Compañeiras e compañeiros, a loita continúa con os rumbeiros independentistas. Boas noites, nazón de Breogán. Fode chinchos. Que verba tan nosa, que verba tan galega, e que precisa para expresar iso que veñen facer as hordas de bárbaros mesetarios que asolagan as terras de Galiza todos os veranos. Como evitar que esa curimalla española acabe cos nosos peperetes e nos deixe nos en nada? Podíamos convencer os sector da hostalería para que subisen os prezos e os puxesen a un nivel inalcanzable para eles. Pero iso xa fan eles de ser. Así que eu mellor prefiro lanzarlles unha mensaxe que saia do fondo do noso sentimento. Unha mensaxe outra vez da forza expresiva da rumba.
Pois está aprobada polo comité. Non sei que mal lle vestí. Home, a letra abonda no de sempre, compañeiro. Festa gastronómica, o cocido de Lalín, a lamprea de árbol, carne caldeiro de dozón. Pero, home, non fiques na tona da cantiga, Roy. Vai ao fondo. Non ves que isto é un canto anticentralista? Que vai contra o imperialismo español encarnado na presenza masiva de madrileños a prol da turistificación da nosa terra. Home, a ver, eu vexo que presenta os fillos da nazón de Breogán como enchedeiros conformistas que nada máis que pensan en paparota. Era Brandán, da Asociación Xermolos dos Xallas. Que foi? Que a churrascada de Cabo Dano pasa para a quinta feira da derradeira semana de Marzán. Perfecto. Habrá que dar viño. Ribera del Duero, a min o Barrantes fúrame o bandullo. A min non me entra unha pinga de Barrantes nin que me metas con funil. Eu vou levar Coca-Cola Light. A min o viño faime chorar. Pois ti leva o que che pete, pero veña, imos xa coa cantiga que logo é tarde. Pataca, pataca, pataquiña, pau. Pataca, pataca, pataquiña, pau. Pataca, pataca, pataquiña, pau. Pataca, pau. Pataca, pataca, pataquiña, pau. Pataca, pataca, pataquiña, pau. Pataca, pataca, pataquiña, pau. Pataca, pau. Un foguete chipún, gústame moito Galiza. Un foguete chipún, pito sarro e robaliza. Sábeme o seu peixe frito en caldeirada. Podo comer o peixe e o de Madrid quedan sen nada. Pataca, pataca, pataquiña, pau. Pataca, pataca, pataquiña, pau. Pataca, pataca, pataquiña, pau. Pataca, pau. Pataca, pataca, pataquiña, pau. Pataca, pataca, pataquiña, pau. Pataca, pataca, pataquiña, pau. Pataca, pau. O seguinte... Son eu. Mire, se pudera mirarme aquí, esta espinilla que teña aquí, que está a punto de reventarme, que espinillou me saleu aquí. A ver, vale. Antes de nada, agárdeme o bocadillo, que isto é un hospital e aquí non se pode comer. A ver... Ai, que mala pinta ten iso, díxeme que vai a avisar ao doutor. Pero agárdeme iso, Así. Así que unha hinchazón moi grande, Pois imos ver... ¡Que barbaridade! Pero isto é espectacular, Home, se me poña así ainda peor, mire. Que salvaxada. E desde cando leva vostede así? Pois empezou a hinchar o domingo. Pero despois meu fillo levo 2 días cun dolor que non é fan que aguante. Parece que vai reventar dunha hora para outra. E non ten vostede ganas de... como de tocala? Home, ten ganas de tocala, ten ganas de apretala, pero xérame, non metas ti e irmáns, é mellor que o fajan uns profesionales, que podes coger unha infección de moitos señor nuestros. E que ter iso así e non poder desfogarse é unha desgracia, claro. Inconfianza. A min dixéronme na carnicería de aí do lado que sei que tendes aquí unha enfermera que sabe moi ben tratar estes temas. E eu ainda que lle tuvera que dar algo por detrás. Xa estamos, pero mira que laretas a xente, ten que dicilo todo. Pois a verdade, non está ben que o diga, pero temos unha enfermeira un pouco lixeira de cascos. Faja un favor, home, avísema, chama, a ver se ela me soluciona. Sí, Lorena é a persoa adecuada para solucionar o seu problema. Tamén podería ir ao Gladys, E iso que é? Unha marisquería? Sí, unha marisquería. Pero estas horas non está aberto. Vostede agarde aquí, Que é salvaxada? Que Pois isto xa está. Por favor, canta merda tiñas aí dentro. Ata manchei toda a bata. Ai, perdone, señorita, perdone, a canto yo sinto, pero moitas gracias, que aliviadiño que dei, De nada. Vou chamar ao doutor para que lle bote unha ollada. Vale, usted xija bien, Que tal con Lorena? Vexo que o problema desapareceu. Desapareceu, meu fillo, pero que traballazo lle dei, Tuvo máis dun cuarto de hora aí sin parar e dalle que te pejo, hasta que... Un cuarto de hora, espectacular. E que, vostede ben, non? Home, eu aliviado, pero sabe que me dou rabia, sin querer mancheina toda, como a puxe e salpiquei de riba, ai, que soy capata de mí. Lorena coa bata mollada. Vou vérsemo contar. Bueno, xa estamos. Non lle dixen que non se podía comer aquí. Perdón. Agárdeme iso... Ai... Pero xa está vostede outra vez inflamado. Non me diga eso, non me dixe susto, ai, por Dios, non acabo máis. Lorena! Pero será posible que isto recargue tan rápido.
Faise a vida costa arriba, non se queixe. Peor o ten Alfredo, o desequilibrado. E logo, como tarda tanto hoxe o teu home? Non sei. Será o tráfico? Sí, o tráfico de viños na barra do bar. Mamá, por favor. Filla, que non sei como puideches casar con este desequilibrado. Hola, familia. Hola. Desculpade polo retraso, pero é que hoxe o camiño da costa estaba máis empinado do normal. Que empinas máis do normal, ti é o codo. Xa está. Vou á cociña polo primeiro plato. Bueno, é que é eso, falando un poquinho de todo, de que queres cambiar de traballo? Estou dando voltas. É que non estou cómodo na oficina. Sobre todo desde que me ampliaron o despacho. Tarde un mundo en ir dende a porta ata a mesa. Pero bueno, xa terás mirado algo, digo eu. Sei que hai unha praza vacante de conductor no teleférico da Coruña. Non me digades por qué, pero sempre me parece un traballo moi estable. Contache se que imos de excursión a Italia? Ah, sí. Sí, é a donde ides a Venecia? Non, a Venecia non. A Venecia xa fomos e aquelo é como remontar unha cascada con piragua. A cantidade de auga que traguei naquela góndola, mi madriña. Non, imos a Pisa. A Torre Inclinada. 15 días de relax. De 8 da mañá a 8 da noite, deitado na Torre Inclinada sen facer nada. Alfredo, serves a sopa, por favor. Sí, claro, por suposto. Que arrecendiño. Que me tardas? Alfredo. Perdón. Vou a cociña polo pan. Non deixe, cariño. Vou eu. E pensar que o fillo do notario quería casar contigo. Ai, non me recordo. Señores nacionalistas, supoño que tomarán nota. Resulta que eu estou inventando aquí unha película. Moi interesante, señor Feijóo. E como se chama a película? Os mandilóns identitarios da China Popular. Toma castaña. Os mandilóns identitarios da China Popular. E díganos, onde transcorre a acción? En Residencia Montepío. Oh, que interesante. E de que vai o tema? Kung Fu, chavalas, vaqueiros... Comedias de enredo. Caramba, que interesante. E tamén participa vostede, señor presidente. Por que non nos lee algo do guión para que nos vayamos enteirando? Perfectamente. Di, ao longo da súa historia, Galicia forzou un sólido carácter nacional, que é fruito da vontade dos seus cidadanos, do seu pasado común. Sí, Galicia moi interesante, señor presidente. Estou convencido de que vai ser todo un éxito. Seguro que sí. Pero eu pediría subvención.